Homenaxear a Victoriano Taibo e recuperar tamén a súa obra inédita. Correspóndeme agora ler un poema que efectivamente está inédito, que non o coñecíamos, non temos a posibilidade de chegar a él, e que nos chegou a nos Antonio Valverde, un amigo do Instituto de Estudos Milloranos. El recibiu de Ignacio Novas, que é o fillo da persoa a quen se dedica o poema. A persoa a quen se dedica é a Juan Novas Guillán, unha persoa nacida no Grove en 1880, que morreu en Pontevedra en 1967, que foi cronista da cidade de Pontevedra e era inspector de educación. Este poema está escrito e figura, ademais, o pé do poema, o día 15 de setembro, finalizou a escritura o día 15 de setembro de 1947. Publicouse con este título de lembranza de tecedeira na revista Sonata Galega no número extraordinario de 1949 e despois no ano 1968 aparece publicado tamén na revista del Museo de Pontevedra. A verdade é que para min foi un regalo a encomenda de ler este poema aquí para vos casi nunha especie de estrea mundial e dicirvos que este poema eu poño a par de poemas que logo se escribirían a posteriori. Estou falando do poema A Muller Galega de Manuel María ou do poema Elexía unha muller do campo de Xosé María Álvarez Lázquez, que son poemas dos anos 50. Non é calquera texto ningún dos tres, son tres poemas escritos por tres homes, pero que están eloxiando a muller galega da aldea, a muller humilde. É unha defensa, por tanto, da muller galega, da muller humilde da aldea. Neste caso concreto, neste poema, Lembranzas da Tecedeira, é unha elexía pola morte desta tecedeira. Unha tecedeira que se cadra é máis amplamente o símbolo da vida. E, por tanto, un pranto por unha vida que acaba e que leva con ela, que pecha con ela unha parte, unha etapa da historia, non? Porque se cadra, eu preguntaballe antes a algunha persoa, xa non lembramos ni siquiera cando morreu a última tecedeira de Morgadáns, a última muller que aínda tecía, non? E tamén un símbolo da vida porque esta tecedeira co mesmo pano fai mantel para ricos, chambras para probes, panos de cestas e mortallas. O poema, ademais, está personalizado no tear, de aí que se fale coas canelas. Un poema moi rico lingüísticamente, moi posible, eu non coñecía todas as palabras que nel estaban escritas, algúns dos máis novos pasaralles o mesmo, e é moi fermoso, realmente, volvo a decir, para mí é un regalo lelo hoxe aquí. Está entroncado na súa realidade, non? Escrito en Morgadáns, fala do liño, fala de todo un vocabulario ligado ao liño e, bueno, a tecedeira ten os ollos da cor da flor do liño, precisamente. Chorai, canelas, chorai, que morreu a tecedeira e anda unha queixa dorosa salaiando pola aldea. Toca final. Entre luito, escapás da bella igrexa, tanxen nun son aflixido que estremece en dor a veiga, orballada cas ragullas que verten as nubas pretas. O vento xeme unha mágoa subiada e longueira, e a dor que baixa do ceo, irmánase en donda aperta de vaguas e de queixumes, ca dor que sergue da terra. Finouse a bella velliña, morreu a velliña bella, a última moza garrida que foi ledicia das eiras, repincando pandeiros nun roxido de ferreñas, improvisando cantigas e punteando muiñeiras, aquel oceo branca cofia, que era escuma de polerpas, en col da riqueza loira da enrizada cabeleira, e mailo dengue en besoso da cor das súas meixelas, e encheu o rumbo dos arbos camurada na resteira, orelada de abelorio, estintilando maxezas, bordada de prata e ouro, garnida de xentileza. Ai, que linda e donairosa era a leda tecedeira. Urdiu os doces ensoños das meniñas casadeiras nos lenzóls de desposada, e con artísticas felpas, lindas colchas de tear, flores da súa venencia. Dos liñares dunha arada, quizais das mesmas madeixas, teceu mortallas de pranto, camisas de bodas ledas, o fatelo da mendiga e as manturrias da pobreza. E do seu tear saíron os salvos mantés para as mesas brandidas da fidalguía dos pazos nas xurdias festas.
Nas teas de devoción era tamén fiandeira, de estrigas brancas de aurora con neves de lúa chea, para ser en luz eucarística sob da pálida candea sobre as aras del Señor. Ou animosa oferta para virse dos liñares, súa amiga e conselleira. Que azosas teas urdía, a xeitosa tecedeira. Avaloume no seu colo contándome as bellas lendas das raíñas encantadas, que sofren tristes e opresas nos portomouros dos ríos, en pazos de cristal pechas. As das fadas benfeitoras que moran pelas fonteldas, en castelos burbullantes erguidos con sol e bretemas, e dan as augas de xuño a virtude milagreira contra o feitizo das lumias e as olladas pezoñentas. E os contos de Doremedo das pobres almas en pena, que, tremendo de friaxe, veñen quentarse as lareiras, cabo das almas devotas que están a rezar por elas nos seráns do inverno cru, mentre os lobos ouvean e cae a neve e a noite sobre os píncaros da serra. Que lindos contos tecía a velliña tecedeira. Finouse, inda eu era mozo. Ia a rir a primavera. Toda emburradiña de anos contaba 100 sementeiras, ca flor de niño dos ollos perdida en lembranzas tenras, ca neve de tanto inverno tecida en cofia de rendas. O tear quedo e calado ten bagullas silandeiras, nun acougo soedoso que se desfai en faternas. Naquel silencio doído, choran maina las canelas, e entre prantos e xemidos, cubertas de loito e queixas, nun cantar que dore mágoa, salaian as fiandeiras. Chorai, canelas, chorai, que morreu a tecedeira. Cando as caneliñas choran, que fará a danzadeira?